Talameira, Tolete. Así comenzaba o abecedario da miña carreira enriba do mar. Forza nos brazos e tensión no corpo, navegacións locais en meridianos e paralelos, poutadas de pedra e madeira para ancorar sobre min o primeiro cuaderno de bitácora, inmaterial na súa forma, perenne ata o último latexo do meu corazón. Francisco redactou no chan do peirao as bases para asentar meus pés das cadernas. Soubo darme esas pocións de clases maxistrais onde todo queda gravado na espiral do ADN. Alquimia de mar, vento e terra. Os galeóns que pintaba a lapis nas libretas siguen sucando os océanos do tempo. No ar seguen penduradas as moléculas de brea que se fundían no medio do lume. Brea mesturada co alcatrán para impermeabilizar o chan da súa gamela, a gamela nai, o seu ben, o murmullo do salitre, o teto do que saían os nós, as proas de carballo, os nomes dos cons, o engado das luras, a miñoca das fanecas, a suor en cada pa avante. Os meus libros estudieinos facendo callo no remo, na biblioteca do meu avó. Biblioteca cos andeis pendurados no nordés, escumoso e lumínico. Tamén libros pendurados no vendaval, os libros máis oscuros, os máis tenebrosos, aprendendo sempre como alonsarse do naufraxio. Toda a miña nenez pasei apegado á súa ferramenta, ao seu serrón de carpinteiro, que partiu miles de troncos para facer leña para a cociña. Nunca souben do nome de aquel anaco de madeira e ferra coa que tallaba os barcos, construídos na escala de amor, esa que convirte o cotián nun tesouro. Naveguei sin sabelo coa vela cangrexa e co foque. Perseguíamos na súa gamela os pequenos navíos cos que lle puña ao temón uns grados a unha banda para que sempre voltasen. Aquela ferramenta coa que daba os anacos, coa que daba forma aos anacos irregulares de piñeiro, tívena na mar moitas veces, e moitas veces quixen construír galeóns enormes, pero non fun quen. El foise xa hai moito, incluso hubo unha despedida silenciosa. Dous lobos de mar a ollarse mutuamente. Aí che quedan os remos, a gamela, a poutada, o dicionario do vento, as anotacións no coiro da pel, o idioma do alba. Detrás daqueles ollos había un océano, o mar maior, a cartografía salvaxe. Na casa quedou a súa ferramenta, mais co tempo perdeuse. Hoxe sei que aquel anaco de madeira e ferro era unha enxola, instrumento co que se labra ou saca o máis groso da madeira. Hoxe construo os meus barcos cos seus trebellos pendurados a carón da miña memoria. Así comenzou a vida a pulirme, dende neno, atento ao movemento perfecto das súas mans, arquitectura do mestre das mareas, tensión nos brazos, coordinación nas pás, remo, estrobo, tolete, talameira, o meu avó.